Eres originaria de Pontevedra, non? Onde residiu a túa familia, filla de nai e de pai que eran mestres, e a túa vida profesional tamén seguiu os pasos marcados por teus pais e estudiaches magisterio para ser profe tamén, mestra. Túa nai era directora da Escola Graduada Feminina Álvarez Limeses, que estaba situada no Parador de Turismo, e aí viviches parte da túa vida. Unha parte, creo que Unha pequena. parte moi importante. Vivín hasta casi o final dos meus 17 anos. Os 18 xa os cumprín fora. E como recordas toda esa época? Ah, me encanta. A min, bueno, marcoume moitísimo vivir no Parador, porque o Parador era unha casa enorme, impresionante, bueno, como é hoxe, a escalinata que ten o Parador de Pontevedra era a escalinata que subíamos e baixábamos todos os días nós. Na primeira planta estaban as escolas, sobre a calle Maceda estaban as escolas de mulleres e hacia dentro estaban as escolas de homes. O director da escola de mulleres era a miña nai, que se chamaba doña Baltasara Prieto Real, e os homes era don Manuel Ameijeiras. Entón aquelo tiña a peculiaridade dos espacios inmensos. Entón, claro, eu non sirvo para espacios pequenos. A min encántame vivir a vida a tope, moverme polo mar a tope, a miña ría a tope, e todo a tope. O meu pai era asturiano, e veu de Asturias sendo moi xoven, veu con un tío que era ingeniero de obras públicas e vino a hacerse cargo de la jefatura de obras públicas de Pontevedra. Este señor, mi padre, Joaquín González, pretendía hacerse ingeniero como su tío, pero conoció a mi madre era una mujer muy guapa y decidió que si se dedicaba a la ingeniería la iba a perder a ella, entonces dijo: "Si ella es maestra, yo voy a hacer magisterio", y se hizo magisterio y tal. Pero el viña de Asturias, en Asturias había o levantamento mineiro, e claro, entre eso e que el foi fundador, socio fundador da gimnástica, e que en la gimnástica, que era una asociación muy importante para hacer deporte y que estaban en esa asociación los Adrio, los Poza, los Rey, gente que después fue asesinada por la dictadura, o sea, eran gentes muy de izquierdas. Por esa razón mi padre estaba marcado. En definitiva, yo no te podría decir si sus ideas eran excesivamente de izquierdas o no lo eran, pero el caso es que se movía y fundó esa asociación y se movía entre gente que después fue asesinada. A él no lo asesinaron porque, claro, era un campeón de España y posiblemente hubieran tenido que dar muchas explicaciones para eso. Pero lo deportaron a un, vamos, lo deportaron, no sé si se puede decir así, lo mandaron a trabajar a un sitio que se llamaba Pazo de García de Mera y era completamente, vulgarmente hablando, el culo del mundo. Y como estaba allí solo, pues me llevó con él. Y me llevó con él cuando yo tenía como 3 añitos o así. Y bueno, yo allí fui feliz. La gente no sabía que yo era una niña, porque mi madre, como me arañaban las silvas de los caminos, me arañaban las piernas, me hizo un pantaloncito de esos de dril, no se llamaban vaqueros en aquel momento, era como dril, era una cosa así que parecía que era dril. Entonces me ponía aquellos pantalones con un petito aquí y unos botones e a xente dali, daquela aldea que se chamaba Pazo de Barcia de Mera, chamábanme o homiño do maestro. Eu quería, en principio, estudiar exactas, que se llamaban en aquel momento exactas, eran matemáticas. E despois hubiera feito medicina, eu valía para estudiar. Entón, a miña nai dixo que eu non podía ir a Santiago, que eu con que fora mestra era suficiente, porque ela vivía moi ben como mestra e non necesitaba ser máis. Bueno, total que aquelo frustrouse, ao meu interés académico por progresar na universidade se frustrou. E despois, non sei se por protexerme, porque eu non era unha nena así moi tal, o mellor era un pouco rebelde, un pouco así, non sei se por protexerme, si porque era máis fácil, si porque era máis barato, si por o que fora, os meus pais induxéronme, xa había entrado o franquismo, e induxéronme a ser instructora de la sección femenina. Y bueno, pues yo la di de la mejor manera que pude. No era persona que me encantase aquel tipo de ideología, pero tampoco sabía yo, que por eso me sorprende máis que mis padres me indujeran a eso, que me sorprende os de meus pais, porque meus pais, por exemplo, eran amigos íntimos da familia de Bóveda, a miña nai da muller. Además, Bóveda era un tipo de Acción Católica, de Comunión Diaria, foi o fundador da Caixa de Aforros de Pontevedra e todo eso. Pero tuvo a mala sorte, a boa sorte, o que fora, de ser nacionalista. E por esa razón simplemente liquidárono. Entón, supoño que os meus pais, por medo, como fixo tanta xente, acabou refugiándose no bando do agresor. E, por exemplo, o de Bóveda entereime de maior. E todos os asesinatos aquelos, non sei se na casa non se falaba porque había medo ou de que se falase, ou porque tiñan medo que eu ao salir. E, curiosamente, unha das cosas que me sorprende máis cando fago un repaso da miña vida é que a amiga que eu recordo desde máis pequeniña, desde pequena de todo, era unha muller que se chamaba Aurora Adrio Poza, filla de José Adrio, gobernador de Ourense, que o asesinaron tal. E fíjate, eu iba á casa delas, elas sabían que eu estaba traballando coa sección femenina, éramos íntimas amigas, seguimos a ser íntimas amigas, e ali non había fricción, elas non me decían: "Mira que esos foron os que mataron ao meu pai", non se falaba nada, era unha cousa que estaba así como, e que nos permitía a filla do asesinado e supuestamente os que traballaban no bando dos asesinantes, que por suposto meu pai nunca estuvo metido nesas historias, pero quero dicir que tíamos unha relación entrañable, pois non sei se porque a familia non falaba destas cousas ou polo que fora. Eu nunca na miña vida de xuventud tuve a sensación de estar militando en un partido como resultou ser este. Eh? Entón, claro, a min abriron os ollos cando cheguei a Buenos Aires e cando salín de España.